O pasado 13 de marzo, o Diario Oficial de Galicia publicaba as bases para que os concellos declarados municipios turísticos como a Chantada poidan optar ás subvencións da Axencia Galega de Turismo para a contratación de persoal nas oficinas de turismo nos meses de xuño, xullo, agosto e setembro do 2014. Ditas axudas tramitaránse baixo o réxime de concorrencia non competitiva de xeito que as solicitudes recibidas no prazo establecido serán atendidas respectando a súa orde de incoación, sen que se produza comparación entre elas e ata o esgotamento do crédito dispoñible. Tamén figuran nesa mesma data de publicación as subvencións a establecementos de turismo rural, establecementos hoteleiros, apartamentos e vivendas turísticas, campamentos de turismo, axencias de viaxe, cafetarías, bares, restaurantes e empresas de servizos turísticos complementarios, nos procesos de certificación, seguimento e renovación das normas UNE co obxecto da obtención ou mantemento da marca Q de calidade turística do Instituto para a Calidade Turística Española. A Axencia de Turismo tamén publicou na mesma data as axudas a axencias de viaxe para o desenvolvemento das actividades de promoción e comercialización turística do destino Galicia.